74, 75, 76, 77... Era para dicirlle... Usted ten número? Era para dicirlle... Usted ten número? 72. O 72 xa pasou, ten que coller outro número. Non está. Non está. Dios, como se nota que é particular. Nós estamos entrenados para esperar o inesperado. Vale, ten que coller outro número porque en calquer momento o 77 pode aparecer pola porta. Só era para dicirlle que lle quedou papel higiénico. Que colla outro número, antisistema, largo. ¿77? Shake, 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 Sinora, shake your body liner. Shake, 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 Sinora, shake it all the time. Work, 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 Sinora, work your body liner. Work, Sinora. É o número 77. 77, 77. 77. Eu reintegro. 77. Pero este é da charcutería do Gadis. Por póñeme 200 gramos de mortadela con aceitunas. Que quería? A mortadela con aceitunas, como lle meten as aceitunas á mortadela dentro? Que quería? Viña por o tema de jubilación. Da? A jubilación. O tema da jubilación leva o meu compañeiro. Saque número e espere polo meu compañeiro. Pero é que teño no 77, eu. Non dixo ahora 77, 77. Tiño o número 77 para min, pero se quer ir polo meu compañeiro ten que coller outro número e esperar un pouco porque ahora está tomando un café e ao longo da mañá xa aparecerá, vale? Gracias. Se teño que esperar a que viña a tomar o café o seu compañeiro con a temperatura que están poñendo agora os cafés a 1000 grados bota mañá aquí. Non me pode atender usted. Eu 77, teño 77. 77. Estoulle dicindo que o tema das xubilacións atendias ao meu compañeiro. Número 78, por favor. Que se me poder atender un momento, un momentiño nada máis. Un momentiño nada máis. Se me Vamos. poder atender usted. Pois colla número para min, ahora o seu turno xa pasou. Joder. A ver, 79. eu teño 65. Pero é que o 65 xa pasou, estou no número 79 ahora mismo. Que teño 65 anos. Cumplo ninos onte. E hoxe veño para ver canto vou cobrar de jubilación. Estou emocionado. Aún toda a vida aí pasando as malas. E agora, 65. Ahora a cobrar e a vivir. Vou mexar no bidé. Vida loca. Vida loca. Sí, señor. Por favor, míreme aí. Parabéns. Parabéns. Parabéns, de verdad. Míreme aí canto vou cobrar cada vez. Ahora a disfrutar da vida, Que son 14 pagas, non? Que ben merecido ten. Canto é a máxima? A máxima canto é? Ah, o qué? O máximo que se cobra. 2.500. 2.500 No, bueno, por aí estará. aproximadamente. 2.400, 2.300. Míreme aí. Mire, voulle mirar porque é que me está enternecendo. Está me recordando a meu pai ahora mismo. Normal, De verdad. Mire, A ver, nome. Sí. Teño. Ah. Fandiño Rodríguez José Manuel. Fandiño Rodríguez José Manuel. Rodríguez. 2.500. Eso que vai muchalo. Vai domiciliado. Sí. Xa me entra Sí, que día xa uno. entra. Sí, sí, efectivamente. Fruta y colombiana, sí. Venga. 1.500. Serán cerca de 2.000. Eu con 2.000, son 14 pagas. 14 pagas, non é, aunque se son 2.000 non cobras, realmente non cobras 2.000. Casi son 3.000, dividido por 14. Joder, que agua en Dios. Espera un momento porque debe de haber un error no sistema ou caeu o sistema ou algo, non sei que está pasando. Perdón, Nada. Pero é que debe estar mal porque, claro, aquí ponme que usted ten cotizado Canto? 0 anos, 0 meses e 0 días. Ten que estar mal, algo debeu de pasar aquí, non sei. Non parece moito, non?
En principio, no. Eso xa, isto cotizou non hasta pa que rín. Sí. Oh, mire, man. Mira, aí debe estar aviso informático, con mellor colgouse No, non fai falta avisar Windows, informático, isto apagamos e encendemos para que volva a encender. e xa está, porque debeu de pasar algo. Autorouse, calquera cousa, ou hacker, sou. Ahora, como era o nome? Fandiño. Fandiño Rodrigo, José Manuel ou José Luis, non me acordo, xa que lle dixo. Un dos do José era. José Manuel. Aí está. A ver canto que sale cada mes. Tu domicilia, non? Entón, xa non ten, os vellos van ao banco cobrar por ver os cartos, pero non fai falta ir, non? Canto é? Canto é? Iso é según conto, según. Isto é moi raro. Que pasou? É que me sigue dando 0 anos, 0 meses e 0 días. Non sei. A ver, vamos a ver. Usted cantos anos traballou? Ningún. Eu entendo que usted desempeñou algunha actividade remunerada. Como? Desempeñou algunha actividade remunerada na súa A vida? actividade teño feito, acórdome un día, cambiei yo as pilas ao mando da televisión. Pero non cobrei nada por eso, nin quero cobrar, Se fixeno eu porque non me iba. O mando chega un momento que por moito que zorrés, acabaron as pilas. Mentalízate, cámbiallas. Pero usted nunca intentou traballar? Sí, bueno, sí, de chaval mandei currículums. Mandou currículums? Currículums en color, fotocopia en color, con foto, e gallego nivel usuario, inglés nivel usuario. Currículums, mandei currículums. E que pasaba? Non contestaban as empresas ou...? Tuve que parar de mandalos. Por qué? Contestaron unha que querían que fora a traballar. Sabe que pasa, señor Fandiño? Que se usted non ten anos cotizados, non ten dereito a unha pensión de xubilación. Influye? Sí, influye bastante, ademais. Como non me din eu cuenta? A mí xa me parecía que eu me cago. Eu vivía e dixo, joder, este é unha bicoca. Estás aquí tirado. E había día que xa non sabía ni que facer. Xa, entendo. E dixe, como me van pagar a min esta xente? O sea, que influye eso, Influye, sí, bastante, ademais. Pois nada, xa que ten aberto Windows, se non lle importa poñer, canto hai que cotizar? 30 mínimo, 30 anos. Anóteme 30. Non podo facer iso, sinto moito. Non podo facelo porque o sistema detectaría que estou facendo unha atrapallada. Que traballo lle dá ahora mismo que ten Windows aberto, darlle aí a un 3 a un 0, 30 anos cotizado. Pero que non podo facer iso. A quen molestamos? Molestamos a alguén nós con eso? Vamos a ver. 20, póñame 20. Póñame 20. Que non podo poñer nin 20 nin 30. Vamos a ver, para usted ter dereito a unha pensión hai que ter anos cotizados. Quer dicir, isto non é unha tómbola que de repente lle sala unha... Quer dicir, por poñer un exemplo... Non me din cuenta, cando me quixen dar cuenta xa. Fofito. Fofito. O Fofito, o payaso. Sabe quen é? Fofito, sí. Vale. Fofito, por exemplo, ten 47 anos cotizados. Precioso. Pero non ten algo do meu ramo, do meu. E que é o seu ramo? Eu? Sí. Tocaba a gaita de novo. Tocaba a gaita? Sí. Gaiteiro? Sí. Non sei, Miro Galloso? Canto leva cotizado Galloso? Xosé Ramón Galloso... Bonigno. José Ramón Galloso Bonigno. Bonigno? Bonigno. Xosé Ramón Galloso... Canto leva cotizado? 113 anos, 7 meses e 14 días. Barbaridade, Sí. Que barbaridade, É moito, sí. E iso indo traballar, iso solo dá o de alto os viernes. Sí. Se chega a ir por toda a semana, É curioso, é curioso. a Galloso sobra de cotizar. Sobra. Cóllame o que lle sobre de Galloso de cotizar. Fai copiar e pegar. É que eso non leva ni un minuto. No.
Eso non leva nada. Non podo facer eso. Vamos, Non. vamos. Non. Colle, a Galloso sobra a mitad do que leva cotizado. Colle, pásamo a min. Non quero cobrar o mismo que él, que tampouco traballei o mismo que él. Pero, Estou dicindo que non podo andar remexendo no sistema, vale? E aquí acabouse a nosa reunión porque eu teño que marchar, que ahora mismo teño unha reunión. Con que? Que? Con que? Teño unha Vai rolda tomar de café. prensa porque está aquí o señor ministro, vale? Está aquí o ministro de Seguridade Social? Sí. Aquí? Sí. Onde vai? Moi boas tardes. Será coldo, digo. Tomen asento, como están? Hola. Moi boa tarde. Estou aquí para informar como ministro que quero asegurar e aseguro coa man no corazón que o estado de benestar está blindado. Vai haber pensións dignas para todos. Non lles imos fallar. Non lles imos fallar a ningún, a nadie. Bueno, xa vin fallos, Está ben. Non vamos fallar. Vamos fallar. Esa non é a política que representamos o meu comité, Sí. mais eu non lle imos fallar. A min fallarme. A min fallarme como ser humano deste país. Levo toda a vida rascando os collós e ahora non me queren pagar. E ahora non me queren pagar unha pensión. É o país. Abandóname a miña suerte. É o que fan agora. Tírome ao mar. Tírome ao mar. Que non sei nadar. Tírome ao mar. Cantos anos cotizados ten vostede, cabaleiro? Eu? Sí. Isso é moi difícil de calcular. É moi fácil de calcular. 0 anos, 0 meses e 0 días, exactamente. Eso é orientativo Sí, como as direccións orientativo. prohibidas na Illa de Arosa. É orientativo. Son cifras orientativas. Vamos a ver. Vamos a ver, Pero eso non será culpa dela, será culpa dela. Dime, se vostede non desempeñou unha actividade laboral, como? se vostede non realizou ningunha actividade laboral, non ten dereito a ningunha prestación. Hostia, o sea, con que non traballou non pode cobrar. Entonces abandonamos esa suerte a echar o moedad. Deixámola aí. Querido amigo, coas pensións non só pagamos as pensións, tamén pagamos outras cousas como a sanidade, por exemplo. No, por aí non me jode. Eu non traballei, non coticei, pero tampouco gastei en sanidade. Nunca fui a un médico e teño sangrado polas uñas. Sangrado polas uñas dos pés, chupabas. Bueno, é que Pero nunca fui a un médico, aí non gastei un peso. Vale, que medida a educación dos nosos pequenos, eses seres de luz. Eu tampouco gastei en educación, non fixen gasto ningún. Meu chaval xa non mandei á escuela, metino moi de novo na droga e listo, para que non anduvera. No? No. Bueno, entón, que me pode dicir da defensa deste país Que tan maravilloso? defensa? Que defensa? Se eu fixen a mili, non quixen nin escopeta, facía así. Aí non gastei, eu non gastei, non coticei, pero tampouco gastei, non fixen gasto. As infraestructuras, carreteras, vehículos... No, tampouco. Eu fun co coche pola carretera, iba polo arcén. Para non gastar carretera. Unha roda no arcén, unha roda fora. Bueno, deixamos para outro momento, vale. Dende o Ministerio que dirixo facemos unha aposta polo traballo, polo público. A xente maior que traballou tantos anos ten dereito a unha pensión digna e non lle vamos deixar solos. Aquí non lle vamos deixar solos. Non te jode, traballando cobra calquera. O mérito é o meu, joder, intentar cobrar sin traballar. É que traballando non te jode, traballando é moi fácil. Mira, póñese en contacto co meu equipo e asegúrolle, verdad, que imos conseguir que cotice algo. Estudiamos o seu caso. Ministro, si me permite, Sí. si este cidadán ten... Están aquí os de Hora Galega, non teño nada que dicir, vai dicir usted. Quero dicir que si este cidadán ten que cotizar, o celador está hoxe de baixa. Temos un celador de baixa. Pois o goberno que eu represento non lle vai deixar tirado. Ten vostede unha plaza como celador por un día. Vai cotizar polo menos un día. Que lle parece? E de ministro non hai.
por traballar en algo do meu ramo, é dicir, ministro, de falar sin... Creo que este en situación de escoller algo do seu ramo ou non. Bueno. Digo eu. A ver, o que non podemos facer é traballar todos, porque senón caemos rendidos ante o capitalismo. No, non pode ser. Non nos pueden Dende este vencer. ministerio que teño a honra de dirixir co meu comité, quero facer unha aposta polos nosos maiores. E tamén lles digo unha cousa, a vida hai que disfrutala, vale? A vida hai que disfrutala. O traballo ese que me dicen de que é? De celador. Pero de celador, que te cabreas, que miran pa muller? Que é de celador? No, pois o que fai un celador, eu que sei, facer fotocopias, repoñer o papel higiénico do baño, cousas así. Nada, anóteme de ministro, anóteme... Por que non podemos ser dos ministros? Ah, non, porque hai unha carteira, Non, non hai unha pode carteira nomás, claro. Vale, normal. Bueno, se me acompaña, podo dalo de alta hoxe mismo. Oxe, Hoxe. Non lle ven ben, o mellor. un jueves, de arrancar... É que hoxe non podo traballar. Por qué? Pidín o día. Pide o día por qué? Asuntos propios.